A Casa de Cultura de Noia acolle mañá venres unha charla da directora da Unidade de Atención Educativa en Altas Capacidades da Universidade de Santiago. Terá lugar a 8 e asistencia libre de balde. A Casa de Cultura de Noia acolle mañá venres día 6 a 8 a primeira das 4 ponencias incluídas nas 3 xornadas educativas organizadas polas AMPAs do Colexio María Asunta, Colexio Plurilingüe Jaime Balmes e Antón Avilés de Taramancos de Noia, así como pola AMPA Alecrín do CPI Plurilingüe Cernadas de Castro de Lousame. A asistencia é totalmente de balde, non é necesario ningún tipo de inscripción. A charla de mañá venres titúlase Bordeando Iceberg. Será impartida pola doutora Carmen Pomar Tojo, directora da Unidade de Atención Educativa en Altas Capacidades da Universidade de Santiago, unha ponencia que permitirá coñecer un pouco mellor a natureza dos nenos e nenas con altas capacidades intelectuais, sen caer nos estereotipos nin en mercantilismos. As xornadas educativas están organizadas polas AMPAs. Contan coa colaboración do Concello de Noia, o Liceo de Noia, Asociación de Altas Capacidades de Galicia e o Plan Director da Garda Civil.